O Concello de Cambados espertou o pasado luns cun novo acto vandálico. Os delincuentes escolleron esta vez o Muíño da Seca para realizar un debuxo que causa un gran dano nun dos 4 monumentos da vila do Albariño. O Concello xa denunciou os feitos ante a Garda Civil. Estamos aquí para denunciar este atentado cultural que se fixo contra o Muíño da Seca. O Muíño da Seca foi declarado como monumento nos anos 80, data do ano 1620, está protegido pola Lei de Patrimonio. Este tipo de atentados, este estropicio que se fixo por parte duns actos vandálicos, xa están denunciados ante a Garda Civil, a consta informe da Policía Local, máis do Técnico Municipal de Patrimonio, e foron denunciados ante a Garda Civil porque é un delito, trátase un delito, está tipificado no Código Penal como un delito contra o patrimonio público. Ao estar declarado como un monumento, a pintada supón un delito, cuxa sanción será 4 veces o custo da restauración do edificio. Podría acarrear penas de prisión dende 1 ano ata 3 anos de cárcere, e aparte a Lei de Galega de Patrimonio establece sancións económicas que van dende os 6.000 euros ata 150.000 euros. O Concello mostra a súa preocupación polos continuos actos vandálicos que está sufrindo a vila con pintadas, por exemplo, na Igrexa da Pastora e de San Bieito. Pero a gravidade do debuxo do Muíño é aínda maior, xa que a estrutura está composta por pedras especiais da zona e a súa restauración será moi complicada. É unha pedra que foi recollida do contorno, unha pedra que ten unhas características físico-químicas moi especiais e que ten 500 anos aquí, e non é fácil limpar. Non se pode vir cunha Karcher e limpiar porque xa se ve que está completamente erosionada a propia pedra, pois polas propias características físico-químicas da pedra, unha pedra que ten moito óxido de ferro, entonces reacciona coas propias salinidade do clima, entonces digamos que é unha pedra moi frágil. O Concello tamén pide aos mozos e mozas que queiran facer debuxos nas rúas que se poñan en contacto con eles para seleccionar as zonas adecuadas onde facelo. Ademais, para evitar estes actos vandálicos, o goberno local tamén comezará a realizar talleres didácticos nos institutos para poñer en valor o patrimonio de Cambados e evitar actos tan prexudiciais.